Espera que están rompendo material, en canto rematen xa nos poñemos. E cando vostedes me digan este todo no sitio, Sí, está todo... Bueno, pois entonces moi bons días e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa habitual nun día inhabitual, tamén é certo, pero bueno, empezamos novo tempo político e, polo tanto, pois espero que a partir de agora nos vexamos con certa regularidade os venres. Antes de nada, creo que resulta obrigado, en nome de todo o Grupo Parlamentario Popular, pois felicitar aos deputados e deputadas, aos compañeiros que esta semana nos deixaron para asumir responsabilidades no goberno galego ou noutras institucións. Refírome a Martina Neiros, delegada da Xunta en Ferrol, a Javier Arias, delegado da Xunta en Lugo, o noso flamante novo senador, o compañeiro José Manuel Balseiro, a Victoria Núñez, directora da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, a Gabriel Alén, director xeral de Comercio, o Antonio Rodríguez Miranda, secretario xeral de Migración, e a Marisol Díaz Mouteira, directora xeral de Patrimonio Natural, que, xunto a Silvestre José Balseiros, novo director xeral de Gandería, Agricultura e Industrias Agroalimentarias, configuran esa incorporación dos compañeiros do Grupo Parlamentario Popular a unhas novas responsabilidades. A todos eles a nosa máis sinceira felicitación, o desexo de moita sorte nesas novas responsabilidades e trasladarlles a nosa máxima confianza no seu traballo e na entrega que sabemos van a ter para continuar levando a Galicia polo bo camiño. E, como non, pois tamén dar a benvida aos que nos vindeiros días irán incorporando e integrando neste Grupo Popular que probablemente xurarán ou prometerán o cargo no vindeiro pleno e os que estamos desexando recibir pois para incorporalos xa o traballo habitual do noso grupo. Pasando xa pois ás dúas cuestións das que me gustaría falarlles nesta rolda de prensa. En primeiro lugar, referirme a un dos temas que creo que marcou a actualidade durante esta semana, que foi a sentencia do Tribunal Constitucional que, por unanimidade, avala a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral de Galicia. Desestimando 70 das 72 impugnacións realizadas polo goberno do señor Sánchez, refrendando o traballo levado a cabo por parte do goberno galego de cara a dar seguridade xurídica ás actividades estratégicas no dominio público marítimo terrestre de Galicia e ratificando que a nosa comunidade, que Galicia, ten plenas competencias para xestionar o seu litoral sen necesidade de solicitar ao Goberno de Estado a súa transferencia, como pretendían, por certo, tanto dende as filas do Bloque Nacionalista Galego como do Partido Socialista de Galicia, a pesares do informe elaborado polo Consello Consultivo de Galicia que avaliaba a postura do Goberno galego. En primeiro lugar, quixera felicitar ao Goberno de Alfonso Rueda e aos técnicos especialistas que elaboraron a Lei Galega do Litoral e defenderon a Galicia dende o ataque que se perpetrou dende o Goberno central contra o noso autogoberno, presentando un recurso de inconstitucionalidade contra a norma galega porque a súa eficacia e bo traballo tuvo como recompensa o recoñecemento do máximo órgano constitucional do noso país, sacando adiante unha norma sobre a que o goberno de Pedro Sánchez negouse a dialogar e negouse a negociar. E o que é máis grave, negándose a facelo mentres ao mesmo tempo estaba recoñecendo a outras comunidades esa mesma competencia, a pesar de que o estatuto desa comunidade, a vasca, e o estatuto galego tiñan exactamente a mesma redacción en relación a esta materia. E tamén seguimos á espera de que tanto nacionalistas como socialistas galegos presenten as súas desculpas. Tanto a Xunta de Galicia como ao conxunto dos galegos por desprezar o noso Estatuto de Autonomía e pretender demorar a aplicación da nosa Lei do Litoral insistindo na necesidade dun engorroso proceso de transferencia para que Galicia tivese competencia sobre o seu litoral.
porque o que resultou lamentable ao longo de todo este proceso foi a absoluta falta de apoio que sufrimos tanto de BNG como de PSDG. Por parte dos nacionalistas galegos, a súa defensa do autogoberno de Galicia traduciuse, teño que decir que sorprendentemente, no rexistro e debate no Parlamento galego de dúas proposicións de lei a través das que pedían a tramitación no Congreso da solicitude ao Goberno de Estado da transferencia das competencias sobre o litoral. Dende o Grupo Popular votamos abaixo esas dúas intentonas legislativas nacionalistas que atrasarían sine die a cesión das competencias sobre o litoral de Galicia, cando, como lle repetimos incansablemente, estas competencias xa están recollidas no noso Estatuto de Autonomía. Esa é a forma que teñen de defender o autogoberno de Galicia e as nosas competencias dende o bloque nacionalista galego, pero é que onte mesmo, e para seguir incidindo no ridículo, volveron a presentar por terceira vez a mesma proposición de lei para solicitar novamente ao Goberno central que transfira a Galicia as funcións e servicios derivados das competencias sobre o litoral. Eu debo dicir que xa éramos conscientes da cabezonería dos nacionalistas galegos, pero sorprende que a cousa poida chegar a tanto. Para eles parece ser que non hai dous entre eles, se levan á práctica pois aquilo que esconderon durante a campaña electoral, non? Que parece ser que a súa intención de que o Tribunal Constitucional deixe de exercer as súas funcións en Galicia e para iso pois parece que non atoparon mellor reacción que facer oídos xordos á sentencia que acaba de dictar o máximo órgano constitucional favorecendo os intereses de Galicia. De novo, xa lles anuncio que volverán a petar contra a maioría do Grupo Popular que se está a demostrar como a única formación política que defende o Estatuto de Autonomía e as competencias que xa aparecen recollidas nese documento. É que decir do socialismo galego, que pasou nun primeiro momento de dividirse sobre a necesidade ou non de reformar o Estatuto de Autonomía para que Galicia tuvera competencia sobre o litoral, a posicionarse, coincidindo curiosamente coa chegada do señor Besteiro á delegación do Goberno, totalmente a favor da necesidade de reformar o Estatuto para asumir estas competencias. Felizmente, a sentencia do Constitucional botou abaixo as pretensións tanto de nacionalistas como de socialistas, e recoñeceu que o Estatuto de Autonomía xa recolle as competencias de Galicia sobre o seu litoral. Agora queda pendente que o Goberno do señor Sánchez dea o trato que se merece a Galicia e traspase os medios materiais e persoais necesarios para xestionar a súa costa, nas mesmas condicións e coa mesma tramitación que as demais comunidades autónomas que recibiron antes eses medios. Isto é o que solicitamos nunha proposición non de lei que vemos de registrar no Parlamento de Galicia, onde volveremos a comprobar de que lado se posicionan os grupos da oposición. Se seguen coa súa negativa de recoñecer as lexítimas competencias que ten Galicia no seu estatuto, ou se se suman ao Partido Popular de Galicia pedindo ao Goberno central a transferencia dos medios necesarios para exercer as competencias en litoral, poñéndose do lado dos galegos e defendendo os seus intereses. E compre recordar que eses medios materiais foron transferidos a outras comunidades a través dun simple Real Decreto, unha figura legislativa da que abusaron este goberno do señor Sánchez en multitud de ocasións e que parece que agora non se lle quere aplicar a Galicia cando sí que é un instrumento para ceder esas materias, esos medios que estamos reclamando. Pero falaba ao principio desta rolda de prensa de que ia tratar de dúas cuestións salientables, non? A primeira foi esa sentencia ao Tribunal Constitucional que recoñece as nosas competencias en materia de litoral, pois a segunda é o retiro de meditación que decidiu facer o señor Sánchez, o presidente Sánchez, para valorar se continúa ou non exercendo o seu deber. Porque relacionando a decisión de Pedro Sánchez coas competencias sobre o litoral, pois creo que quedou bastante acreditado que para os socialistas existen comunidades de primeira e de segunda. De primeira as que se lle recoñecen as súas competencias de xeito directo e de segunda as que se lle presenta un recurso ante o Tribunal Constitucional. Creo que tamén nos últimos meses se acreditou que para este goberno hai españois de primeira e de segunda.
De primeira, os que se lle aproba unha lei de amnistía a medida, e de segunda, pois todos os demais que estamos sometidos ao imperio da lei. E parece que agora tamén se quere distinguir entre familias de primeira e familias de segunda. Familias de primeira parecen ser a do presidente Sánchez e os membros do goberno, e familias de segunda, non sei se todas as demais, pero alo menos as do Partido Popular de Galicia. Parece que a esquerda deste país é libre de lanzar bulos e sospeitas sobre calquera político ou sobre os seus familiares que non sexan da súa cor, pero son incapaces de aceptar unha súa crítica ou denuncia sobre as súas actuacións sospeitosas. Todo o que supoña un cuestionamento legal ou ético das súas actividades o califican de xogo sucio, pero, en cambio, para eles todo vale con tal de atacar a imaxe e a credibilidade do Partido Popular e dos seus representantes. Temos moitos exemplos que nos afectan directamente a membros do Partido Popular de Galicia. O caso das denuncias realizadas sobre as supostas contratacións da Xunta coa empresa na que traballaba a muller do expresidente Feijóo, que resultaron totalmente falsas e que o medio de comunicación que as publicou tivo que rectificar posteriormente, o cal non impediu que fose novamente utilizada a información polo goberno para volver a atacar a muller do expresidente. As constantes alusións aos contratos asinados pola Xunta coa empresa na que traballa a irmá, tamén do expresidente da Xunta. Os supostos beneficios dos contratos asinados pola empresa do marido da secretaria xeral, coa Xunta de Galicia. Ou, recentemente, o cuestionamento das actividades con unha empresa simplemente porque nela traballa un cuñado do expresidente da Xunta. Non fai falta ir moi atrás para comprobar como dende BNG e PSDG se utilizan estas artimañas, que tanto lle soen, por certo, cando van na súa contra. Só fai falta revisar o acontecido no último pleno deste Parlamento, celebrado esta mesma semana. Non fai moito tempo, esta mesma semana, e onde se pudo comprobar que os grupos da oposición incorporaron nas súas intervencións continuas referencias a parientes e familiares do expresidente da Xunta de Galicia. Esperamos que do mesmo xeito que nacionalistas e socialistas galegos saíron onte en defensa de Pedro Sánchez, fagan o mesmo cos representantes do Partido Popular de Galicia e pidan as correspondentes disculpas. Nós o que creemos é que estamos diante dunha decisión do presidente dun goberno de España sen precedentes na política española, asumindo unha deixación de funcións e unha irresponsabilidade total por parte de quen preside o goberno de España. O señor Sánchez ten un problema xudicial, un problema que se limita a que a súa muller se atopa nun proceso xudicial por un presunto tráfico de influencias e corrupción nos negocios que xa veremos que percorrido ten e que non queremos prexulgar. Pero coa súa decisión de onte converte a todos os españois en telespectadores do seu particular, non sei se calificalo de melodrama ou traxicomedia, degradando aínda máis a nosa democracia e as nosas institucións. Resulta sorprendente a mandíbula de cristal que teñen os socialistas e particularmente o señor Sánchez, aos que lle gusta parecer vítimas para deste xeito intentar conseguir algún beneficio político e unha certa condescendencia por parte dos cidadáns ante as súas presuntas fechorías. O que queda claro é que os galegos debemos amosar o noso orgullo e a nosa satisfacción pola estabilidade política da que gozamos na nosa comunidade autónoma, cun goberno que traballa e que só busca o benestar de todos os galegos. Lamentablemente, a nivel estatal, temos un goberno presidido por unha persoa máis preocupada por protagonizar teatrillos que eu creo que resultan ridículos aos ollos de todo o mundo e trasladando unha imaxe moi prexudicial para os intereses de España. En todo caso, temos por diante un fin de semana apaixoante que o presidente Rueda adicará a pechar o goberno de todos os galegos e que o presidente Sánchez adicará a reflexionar sobre se o día de San Pedro Mártir, o próximo luns, pois nos anuncia o seu martirio ou a súa redención. En todo caso, unha mostra máis do acertados que estuveron os galegos apostando pola estabilidade
o pasado 18 de febreiro. Eu non teño moito máis que engadir e, como sempre, me someto a calquera pregunta ou consideración que queiran facer. Se é que hai algunha, senón o deixamos aquí. Sí? O Partido Popular segue apostando pola verdade en relación a Altri, algo tan sinxelo como ese. A verdade e a prudencia. A mí me sorprende a capacidade que ten o Bloque Nacionalista Galego para, en escasos días, tomar unha decisión firme sobre un proxecto que a Xunta de Galicia lle vai levar a analizar meses, con todo o personal cualificado, con expertos de, en fin, acreditada solvencia, que van a tardar meses en pronunciarse sobre os distintos aspectos que afectan á viabilidade dese proxecto. O BNG, no plazo de 15 días, os que transcurriron dende a finalización do período electoral a comprobar que non van a permanecer 4 anos máis na oposición, xa decidiu que ese proxecto non ten futuro. Sorprendente. E o que non vamos a tolerar é que se engane aos veciños. Se a señora Pontón acude a prometer unha alternativa de 250 millóns, estaría moi ben que nos dixera de que perte vai a obter esos 250 millóns, porque nos estamos pedindo que Altri reciba financiación de fondos europeos, que teñen evidentemente tasado un diseño ao que se poden adicar eses fondos, diseño que, por certo, realizou o Goberno de España, sen contar coas comunidades autónomas. Entonces, decirlle aos veciños que se non se adican 250 millóns, por exemplo, a financiar a implantación de Altri na comarca que van a existir para calquera cousa que se lle ocurra a señora Pontón, simplemente enganalos. E non se pode enganar a xente. Nos volvemos a decilos. Apostaremos pola implantación de Altri nunha comarca porque entendemos que pode ser altamente beneficiosa para o conxunto dos cidadáns sempre e cando se cumplan todos e cada un dos requisitos en materia ambiental e patrimonial, pero tanto de ámbito galego como nacional como europeo. Se Altri cumple, creo que será unha boa noticia para toda a comarca. E se non cumple, pois evidentemente, como fai sempre a Xunta de Galicia, pois denegará esos permisos. E que non pode ser de outra maneira. E o que pretenden o Bloque Nacionalista Galego e a propia señora Pontón pedindo o arquivo dun expediente antes de que este sexa tramitado, ten un nome moi feo. Chámase prevaricación. Eu lamento que a primeira medida do desgoberno nomeado pola señora Pontón sexa a de prevaricar. Afortunadamente, o goberno de verdade, ao que elixiron os galegos, vai dar un escrupuloso cumplimento da legalidade e garantir que se cumplan todos e cada un dos requisitos antes de pronunciarse ao respecto da viabilidade ou non de calquera proxecto que pretenda implantarse en Galicia. Algúnha cousa máis? Pois moitísimas gracias e mirámonos daqui nuns días. Muy